Despois de bastante tempo sen pisar as rúas da cidade de Pontevedra, volven as movilizacións de ENCE. Desta volta foi convocada polo Comité de Fábrica que reuniu diante da subdelegación do Goberno na cidade un reducido grupo de traballadores, baixo un máis que amplo dispositivo policial. Demandan o Goberno Central a convocatoria da mesa de diálogo que xa se tiña que ter celebrado. Facemos esta concentración para pedir ao Goberno que cumpla o seu compromiso que tiña con nós, que a finais de abril que iba a convocar a mesa para entregar os informes e a documentación toda que se lle solicitou na anterior mesa. Entón, os plazos han caducado, entón, por eso pedimos que se volva a convocar a mesa. De momento, o Goberno Central aínda non lles comunicou unha data para ese novo encontro entre as partes. Dende o Comité de Empresa aseguran que tampouco teñen información sobre a decisión do Executivo de encargarlle a Traxa a busca de terreos alternativos para o traslado de ENCE. Nos o que sabemos é que o Goberno pediu os informes, pero non sabemos a quen os pediu. En principio, habíase falado da Universidade de Vigo, da Universidade de Santiago. Non sabemos a quen, o sea, non temos constancia, non temos ninguna noticia desde a data de outubro. Os traballadores xa se terían han posto en contacto coa subdelegación do Goberno para preguntar por esa información e tamén por eses informes. De momento, non obtiveron resposta. Estamos intentando poñernos en contacto, pero de momento non nos han contestado. Temos os contactos, os correos, de momento non contestaron nada, non dixeron se hai eses informes realizados ou non. O Comité, por certo, aínda non tomou unha decisión sobre se apoiará a marcha entre a Pasteira e o Porto de Marín convocada polo Comité de Empresa de Oficinas pro vindeiro 27 deste mes.